nome, e-mail para quem quiser certificados. Vamos lá. Boa tarde novamente para todos e todas. Obrigada por fazerem parte dessa nossa quarta aula aberta, né, do semestre. Queria agradecer a presença do professor Manuel Magan, que está conosco hoje. Antes da gente começar, eu queria fazer uma breve introdução, né, às aulas abertas. Elas foram pensadas juntamente com a nossa coordenação do PROEG, como uma forma de ampliar o nosso público, né, previsto, né, matriculado, com aulas abertas com especialistas, com investigadores brasileiros, pesquisadores galegos, para fazerem parte dessa grande rede colaborativa do programa, né? Para quem não me conhece, eu sou a Tayane Gaspar, eu fui bolsista do Programa de Estudos Galegos por um tempo, fui bolsista de extensão, iniciação científica, fiz mestrado sobre literatura galega, fui aluna dos cursos de verão de galego para estrangeiros também, e atualmente eu estou atuando como uma professora substituta, enquanto a Xunta não nos envia um leitor de galego oficial para ministrar essas aulas. Então, durante esse ano, eu fui professora responsável pelas turmas de Introdução à Cultura Galega e Língua Galega, e a aula de hoje, a arte galega, faz parte do nosso cronograma de aulas regulares. E eu tenho o maior prazer de apresentar a vocês o Manuel Magan. Eu vou falar um pouco do currículo dele para vocês conhecerem um pouco do trabalho dele também. Manuel Magan Bolho é de Teix, na Galícia, graduou-se em História da Arte pela Universidade de Santiago de Compostela em 2014. Na mesma universidade, ele fez mestrado em Estudos Medievais e também de professorado da secundária. Pela Universidade Nacional de Educação à Distância, ele realizou em 2016 o curso de especialização de Humanidades Digitais e no mesmo ano recebeu uma bolsa de formação do professorado universitário do governo espanhol e começou seus estudos de doutoramento no programa de História da Arte da Universidade Complutense de Madrid. E atualmente continua na Universidade de Santiago de Compostela, no programa de estudos medievais, com a direção de Elvira Fidalgo Francisco e de Maria Vitória Chico Picassa. Desde novembro deste ano, ele é bolsista de formação no Centro Ramon Pinheiro para Investigação em Humanidades e faz colaboração na docência superior desde 2016 no Museu do Prado, através da Universidade Complutense de Madrid, e continuou no curso, né, de 2017 e 2018 em diversas matérias de graduação em História da Arte, História da Música, e nos cursos seguintes ele passou a ensinar literatura e arte no mundo antigo e medieval, na graduação de História de Arte da Universidade de Santiago de Compostela. Em 2018 ele também realizou estadias docentes na National University of Ireland, em Cork, que tem um grande centro de galego lá, na Helsinki, e não sei pronunciar isso, Yliopisto, na Universidade de Helsinki, e onde ele cumpriu outras investigações entre 2017 e 2018 em Varbo, Instituto de Londres, não sei se é assim que se pronuncia, não estou segura, desculpa qualquer erro, e em 2020 na Universidade Nova de Madrid. Antes de passar a palavra para o professor Manuel, queria lembrar a todo mundo que esse evento está sendo gravado, vai ser disponibilizado no YouTube, no nosso novo canal do programa, então considero que todo mundo que estiver com a câmera ligada está ok com as normas, né, de direitos de imagem. O evento ele é aberto, a gente gostaria muito também de incitar a interação de vocês, então, no momento oportuno, podem abrir o microfone também, fazer intervenções, perguntas ao professor. Então, queria reiterar meus agradecimentos ao Manuel por ter aceitado esse convite e agradecer também a todos vocês que estão presentes. Manuel, a palavra está com você. Olá, muito boa tarde. Eu falo um pouco de português, mas português de Portugal, mas acho que hoje é o momento de falar mais bem galego. Então vou mudar a galego, mas se tiverem qualquer problema, mesmo porque se falo muito rápido, eu tendo a falar bastante rápido, se não entendem qualquer coisa ou assim, simplemente, por favor, ativem o micro
e eu paro, volvo atrás, respondo o que considere. E supoño que cara ao final pues, tenemos xa un momento a hacer preguntas con máis calma e así. Nada, entón, antes de nada, quería darles, evidentemente, as grazas a todas as persoas que están presentes hoxe e, por suposto, a Tayani e a todo o programa de Estudos Galegos por convidarme, que para min é un auténtico placer. Non sei se estarei á altura de que supón esta charla, mas, bon, eso vou tentar. E, entón, bon, se parece, pois empezamos e nada, reitero outro agradecemento pois a todo o mundo das presentes e tamén polo convite. Entón, iso, se hai cualquier problema, simplemente, por favor, activen o micro. Eu non podo ver a cámara, nin o chat, non vou poder estar pendente. Entón, por favor, estou escutando todo o rato e cualquier cousa, pois, corrixo, volvo atrás, ou falo máis Ser despacio. mediadora, se queres. Botaré un olho no chat e calquera cousa vez. Okay. Perfecto. Vai. Pois, entón, vou quitar a cámara e vou poñer a presentación, a ver se ve ben. Vale, creo que se está a ver, si non me equivoco. Non sei se me podes dicir... ¿Sí? Sí, perfectamente. Vale, perfecto. Pois, entón, a conferencia de hoxe vai ser unha conferencia bastante light, por decirlo de maneira. Imos facer un repaso a toda a historia da arte de Galiza, mas non pretendo que isto sexa algo moi teórico ou demasiado académico, sino algo máis ben visual, como unha especie de viaxe polo tempo e pola arte de Galiza. Entón, bon, eu o que pido un pouco que a xente se deixe levar e que un pouco, bueno, ou eso espero, que disfrute tamén, que goste do que vai ver, porque iso, bueno, en principio, a non ser que contra o final, si queren que sexa así, pois non imos parar con gran detalle teórico. Entón, bueno, pois, vou empezar. A miña primeira pregunta é sí, e aí pido, por favor, que a xente abra micro, que obras coñecedes de arte galega, se coñecedes algo. Non sei se alguén quere falar así polo micro ou así. É dicir... Están poñendo no chat que non coñecen nada. Nada, ok. Bon, é dicir que coñecen a Vicky Rivadulla. Penso que Isabela quere falar. Ti queres falar, Isabela? Não, tava falando que eu não conheço nenhuma. Ok. Na verdade, eu conheço as que foram apresentadas durante a aula de cultura galega, né? Nós tivemos contato, né, apenas por imagens ou por vídeos de várias obras de arte, várias expressões artísticas galegas. Então, o meu contato é bastante recente. Vale, perfecto. Pois, entón, sobre iso, vamos entón traballar un pouquinho. Entón, na charla, a pesar de que vamos facer un percorrido por toda a historia da arte en Galiza, ímonos centrar na arte contemporánea, principalmente, non? É a que imos ir máis polo miúdo. Mas eu penso que para falar de arte contemporánea é absolutamente fundamental coñecer todo o que se fixo antes. Porque, como imos ver, a arte contemporánea non da Galiza, sino realmente de todo o mundo, actualmente bebe do pasado. Está moi influenciada polo pasado, non? Iso é algo, evidentemente, normal, pasa en todas as culturas e pasa en as épocas, mas é especialmente interesante neste caso, porque imos ver que, sobre todo no século XX, hai un intento moi forte de recuperar a cultura e identidade galegas. E isto vai ser, en moitas ocasións, a través de obras históricas ou medievais, sobre todo. Entón, bon, pois iso, ímonos centrar máis ben na arte contemporánea. Ben, vamos a empezar, entón, polo máis primitivo, o que se fixo en Galiza, ata a chegada
a arte prehistórica, digamos, ata a creación do que sería o do que foi o Reino Suevo de Galicia. Empezamos polo máis básico de todo. Ni sequera estamos seguras da data a que corresponde este colgante. Pero este é o máis simple que temos. É simplemente un colar ao que se lle fan uns cortes, unhas fendidas, cuns fins estéticos, decorativos, e isto se penduraba no pescozo. Esta é a obra de arte, se podemos chamarlo así, máis antiga que conservamos en Galiza. E un pouco podemos dicir que aquí é onde comeza todo. Xa aquí xa podemos datarlo un poquinho mellor, en torno ao ano 4.000 ou 3.000 antes de Cristo, ou seja, hai máis ou menos 5.000 ou 6.000 anos, temos este menino da Lapa de Gargantáns. É unha pedra que mide aproximadamente 2 metros de alto sobre o que está sobre a terra, máis hai como outro metro ou medio metro debaixo da terra, e quizás non sei se se aprecia, pero que ten ao longo do seu corpo, digamos, son como moitas fendiduras, moitos debuxos, moitas marcas en xeral, e moitas delas con fins artísticos. Claro, de momento parece difícil, non? Chamar a isto arte, mas aquí o que estamos a ver é que aquí hai un fin estético tamén, que hai unha vontade de representar algo, de plasmar algo sobre a pedra. Aquí comeza un pouco o debate, isto pasa sempre, non? Que cando falamos de arte prehistórica, de si isto é arte ou non. O que temos aquí un dolmen, e os dólmenes eran monumentos funerarios do megalítico. Aquí enterrábanse xente, enterrábanse varias persoas debaixo desta especie de monumentos. É moi curioso, son moi curiosos porque aparecen, pois como se está a ver aquí, non? Poden aparecer no monte, ou aparecer no monte, e baixo eles soterrábase xente. Por que chamamos a isto arte? Ben, pois porque para enterrar xente debaixo da terra non fai falla construir isto en riba. Podemos soterrala simplesmente, non? Mas non, aquí o que se fai é construir unha especie de edificio, por decirlo de alguma maneira, sobre eles. Aquí hai un fin xa máis que ten que ver co religioso e co simbólico, pero que xa hai unha finalidade aquí que non é só práctica, digamos. Entón, bueno, pouco a pouco vamos evoluando neste sentido. De maneira semellante temos os petróglifos. Os petróglifos son uns grabados nas pedras que teñen multitude de formas, e case sempre formas xeométricas, non? Mas vamos ver que non é sempre así. Aparecen en toda a Europa atlántica e tamén en Centro Europa. Non son propios de Galicia, igual que os dólmenes e que os menires. Neste caso non hai nada que podamos dicir que é propio de Galicia. Evidentemente hai características, mas o fenómeno é moito máis grande. E estas formas que se facían na pedra tamén teñan unha finalidade simbólica, ás veces de marcar lugares, de representar accións concretas. Algúns, como os que estades a ver aquí, son máis temáticos, son simplemente formas, non? Xeométricas, círculos, neste caso. E hai outros que son, para min, preciosos, moito máis que ver con o noso sentido estético actual, como este cervo, que eu non sei se o vedes ben, mas temos un cervo grande, cunha cornamenta tamén moi grande, e ao redor hai moitas pequenas figuras. Hai máis figuras xeométricas, hai persoas, hai escenas de caza. Aquí hai unha vontade de representar escenas da vida, non? Ou cosas cotidianas para o ser humano. Seguimos un pouco aquí, isto quizás tamén, bueno, volvemos a dubidar se isto é arte ou non, pero o que temos aquí é un poboado. Aquí vivía xente, simplemente. Mas mirad que lugar, non? Un lugar, unha pequísima península, afastada un pouco, casi non conectada pola terra, na que a xente se podía descender a través do mar e facilitaba a pesca e demais. Bom, isto é un achegamento, este é o mesmo sitio, en Baroña. Este é simplemente un achegamento para que vexades un pouco o que había. Aquí temos un torque, un colar. Esta é unha peza decorativa tamén, que tamén atoparíamos na Europa Atlántica e en Centro Europa, mas fixadevos xa, isto sería simplemente un colar, mas fixados como está rematado, como está decorado. Isto xa non é un colar calquera. Aquí xa hai, de novo, unha vontade, non, de representar certo tipo de cousas. Igual que agora, cando nos poñemos roupa, cando nos poñemos un anel ou un colar ou algo así,
buscamos, non? Un fin estético, queremos que nos sente ben, queremos que teña unha forma especial, aquí tamén o había, e este claramente tiña que ser algo moi especial, e probablemente aquí falamos xa de que a persoa que tiña isto tiña xa un estatus político e demais, e aquí tamén entramos xa nunha definición da arte moi interesante, desgraciadamente, e é que tamén a arte moitas veces ten servido para marcar un nivel político, un estatus, quen é máis que alguén, non? Porque é máis quen se pode permitir obxectos como este. E aquí teremos algo semellante, neste caso unha escultura dun guerreiro, non? Tamén con fin claramente simbólico. E outro símbolo, que neste caso é un símbolo, quizás un dos grandes símbolos de Galiza, que sería un trístele, tamén un xorativo, propio da cultura celta, do oeste europeo tamén, e en fin, fixadevos que comezamos aí uns minutos no século, no ano 4000 ou 5000 antes de Cristo, e xa estamos no século I antes de Cristo. Xa, esta peza xa foi creada hai solamente, comiñas, 1900 anos. Que non estamos achegando un poquinho máis á actualidade. Temos, e isto, quizás, seguramente, se alguén coñece ou tivo oportunidade de vir a Galiza, coñece a Torre de Hércules, que está na Coruña. Claro, visto así, isto non parece do século I ou do século II, non? Esta torre era un farol que guiaba os barcos na época do Imperio Romano. Evidentemente, o que estamos vendo na imaxe é unha restauración moderna, mas a orixe desta torre está nestes séculos, non? E no II, isto é do pouco que conservamos. Tamén, da época na que Galiza pertenceu ao Imperio Romano, que, como sabedes, abranguiu prácticamente todo o sur de Europa, norte de África, centro tamén de Europa, occidente europeu. Pois desta época, na que Galiza tamén estivo inserida, por exemplo, as murallas de Lugo. Na mesma cidade conservamos, e en máis lugares de Galiza, mosaicos que están, neste caso, nunha rúa, e un edificio que non sabemos ben aínda se pertenceu a esta época ou é posterior, por eso marco aí esa interrogación, que sería este templo. Un templo de Santalle de Bóveda, que a pesar de que ten un estado de conservación pésimo, está moi mal conservado por culpa de que as autoridades, neste caso galegas, nunca se interesaron por conservalo. Hai moitísima idade, en fin. Ainda así, a pesar de todo, conserva estas pinturas que son preciosas. E ainda non sabemos moi ben se isto era foi un dos primeiros templos do cristianismo en Galiza ou se pola contra isto ainda pertencía a un culto pagán, a deidades pagáns, nada que ver co cristianismo e co catolicismo. Ben, ata aquí acabamos a arte antiga. E vamos a empezar, se vou demasiado rápido, se queredes que volva sobre algo, volvo. Se non, comezamos xa coa Idade Media. Entramos na Idade Media e estamos xa aproximadamente no século 4 ou 5 despois de Cristo. Temos que ter xa dúas cousas en conta, que son fundamentais. Por unha banda, o cristianismo xa está máis ou menos expandido en Europa. Mas, claro, o cristianismo non é só unha religión. Co paso do tempo, tamén estará asociado ás elites e ao poder. Entón, desde ese momento, e por moitos séculos, as principais obras de arte que veremos estarán asociadas á Igrexa. Xa non serán obras civís, como as murallas de Lugo, sino cosas religiosas, como, por exemplo, as igrexas. Por outra banda, antes falábamos do Imperio Romano, a partir deste momento xa non debemos falar do Imperio Romano en Galiza. O Imperio Romano de Occidente, do europeo, cae e Galiza é a primeira rexión que declara a súa independencia. Desa maneira daría lugar ao Reino Suevo de Galiza. Entón, agora o do que queremos falar, xa podemos marcar nunha radiolítica moi concreta, que sería a de este Reino Suevo, que acabará formando parte, ao longo da Idade Media, Reino de Castela. Xa digo, nos últimos séculos da Idade Media. Mas xa unha identidade moito máis clara. Entón, como dicía, aquí o que temos son principalmente igrexas, como, por exemplo, a de Santa Comba de Bande. Xa que estamos indo moi rápido no tempo, estamos avanzando bastante. Aquí xa dun estilo románico, un corazón moi simple, xogos así de alturas, un aproveitamento grande de recursos, aínda non había moitísimos recursos sobre os que traballar,
Observamos pinturas deste templo que é moi pequeniño. Seguimos avanzando moi rápido no tempo e xa vemos unha basílica moito máis grande, que sería de San Martiño de Monoñedo, en Foz. Xa vedes, non? Un xogo de niveis moito máis grande, eses muros moi fortes, un tamaño moitísimo máis grande, un talle xa na construción. É un templo de características moi distintas e do que tamén, afortunadamente, conservamos pinturas. E, por suposto, sería imposible falar da Idade Media galega e da arte galega sin falar da Catedral de Santiago. Mas, claro, supoño que a Catedral de Santiago, que a coñeceredes todas, non é isto que sabes saber. Claro, a Catedral de Santiago é esta, non? Isto que coñecemos. Mas realmente, o aspecto original da catedral non era este, non era o que vemos aquí, senón algo semellante a isto, así como imaginamos que era máis ou menos neste momento, nestes séculos, en torno ao século X. A Catedral de Santiago é un icono, non, da arte e da cultura en Galicia, probablemente a obra de arte máis coñecida, máis representativa de todo o país, máis polo que ten dentro como polo que ten fora. Este sería o interior da catedral actualmente, principalmente de época medieval, o que está vendo aquí. E desde estes séculos temos esta obra de arte, o Pórtico da Gloria, que sería toda a entrada da catedral. Se vos fixades, tedes aquí, vedes, hai unhas portas, hai 3 portas, e dentro delas estaría inserido este pórtico, creado polo mestre Mateo. Aquí realmente estamos, e non é exagerado, ante probablemente unhas obras do románico europeo máis importantes feitas, xa máis. É unha obra absolutamente fundamental, absolutamente fundamental. Temos, está dividida en 3 partes. Por unha banda, as persoas que van ir ao ceo, o xuízo final, e no centro temos a Xesucristo colocado sobre Santiago Apóstolo, que o vedes no centro abaixo na imaxe, que dá a benvida a todos os camiñantes que a Compostela, está recibindos. E sobre él, Xesucristo, amosando as mans, coas probas de que foi xulgado, de que foi crucificado, e isto é o que lle dá a él, digamos, a capacidade, a potestade para xulgarnos. Estamos nos intres anteriores ao xuízo final. E sabemos, ademais, que estamos, o que hai redor de Jesucristo, son evangelistas, son anxos que cargan os símbolos, como por exemplo a cruz, e demais. Pero estamos, como dicía, nos momentos xusto antes do xuízo final. E por que sabemos que está a piques de comezar o xuízo final? Porque en riba de Jesucristo, que tedes aquí na imaxe toda a semicircunferencia que vedes arriba, temos uns anciáns tocando instrumentos. E fixádevos a calidade, e están neste momento non están tocando os instrumentos, están afinándoos. Por que os están afinando? Porque están a piques, dentro duns minutos van comezar a tocar, xusto no comezo e xusto final. Pero xusto agora o que están facendo é afinar esses instrumentos. E fixádevos a calidade coa que están feitas estes instrumentos, que hai uns poucos anos, estes instrumentos foron feitos a tamaño real para que os puidese tocar unha persoa, un humano actual, pero os fixeron exactamente coas mesmas proporcións que os que atoparon no Pórtico da Gloria. E sonaban. O seja, aquí non se colleron uns instrumentos e se lles deu unha forma cualquera, sino que se fixeron o detalle. A persoa que construiu isto, que fixo estas esculturas, era perfectamente coñecedora do tamaño que tiña que ter un instrumento musical e de como se tocaba, porque os dedos están colocados en lugares moi concretos. E isto, diredes, claro, porque é unha obra fundamental. E sabemos que a altura tan grande que ten isto. Aí tedes varias persoas e a altura destas persoas está aínda moi longe, sequera, de ver aquí a Santiago Apóstolo, que estemos debaixo. Están a moitos metros máis aínda de ver a Jesucristo e a moitísimos metros máis de ver os anciáns. Na imaxe, se vos fixares aquí, ni sequera podemos ver nin a Santiago Apóstolo, nin a Jesucristo e moito menos os anciáns.
están moi arriba. Realmente ninguén da época podía chegar a ver que os dedos estaban ben postos. Sin embargo, o interese era tan grande en facer esta obra, ela ben en facela perfecta, que se mediron ata eses pequenísimos detalles. Entón, isto fai desta obra, isto e moitísimas cuestións máis, realmente unha das obras máis fascinantes e máis importantes que hai, non só en Galiza, sino realmente, como digo, en toda a Europa e en toda a arte románica. Podíamos estar horas só falando do pórtico, se queredes, se vos interesa, logo volvemos sobre el, mas imos avanzar, porque senón eu aquí xa non me quite ninguén. Aquí tedes outra imaxe. Tamén da mesma época, e xa cambiando un pouco o formato, temos, por exemplo, o Códice Calixtino, que, bueno, sería un libro, non? Unha reunión de documentos onde mesmo atoparíamos unha guía de peregrinos, con diferentes iluminaturas e demais. Seguimos avanzando, teríamos as cantigas de Santa María, outro manuscrito. Non estaría ben, realmente, isto é un pouco trampa dicir que este arte galega, porque realmente non é galega. As cantigas fixéronse en Toledo, en España, mas tiñen unha característica, e que están escritas en galego, a pesar que foron feitas polo rei Alfonso X de Castela, están escritas en galego, porque o galego era, nese momento, no século XIII, era a lingua dos poetas. E mesmo que falase outra lingua, como o castellano, por exemplo, sabía que para facer poesía, a lingua que tiña que usar era o galego. Non, bom, por iso tamén quería traerlo, porque me parece algo moi importante. Claro, bon, para un pequeno punto tamén, un pequeno apuntamento. Non só temos as cantigas de Santía escritas en galego, realmente toda a lírica medieval que se facía nestes momentos, que chamamos galego-portuguesa, que se facía en Galicia e en Portugal, estaba feita no mesmo idioma, que neste momento era o galego. Aínda o portugués non se desenvolvera e aínda no século XIII o que temos é galegos únicamente. Será máis adiante, xa a partir do século XIV e do XV, que o portugués se comeza a desenvolver, non? Por iso, bon, non vos quededes con que o galego, claro, aínda eran moitos lugares nos que se falaba. Ben, temos outra igrexa, Santa María do Dozo. Aquí xa a vedes en estado de ruína, mas isto tamén será interesante, porque esta ruína vai interesar moito a pintores galegos do século XX. Entón, por iso tamén quería traela, para que logo tamén falemos dela, cando falemos da arte do século XX. E chegamos xa a Idade Moderna, non? A que chamaríamos arte moderna, ou o arte da Idade Moderna. Aquí xa, pois, históricamente, temos un momento no que os europeus chegan a América, temos o descubrimento da imprensa tamén, e demais cousas. O reino de Galiza, neste momento, xa está claramente integrado co reino de Castela. E este, ademais, está xa unido con Aragón, dando lugar a algo, bon, máis ou menos semellante ao que sería actual o Estado español. Por motivos políticos, que ahora non teríamos tempo a comentar, este é un momento da historia e serán moitos séculos máis a partir do XVI, nos que o galego entre nunha etapa máis oscura, tanto o galego como a propia identidade galega. A lingua vai estar perseguida, xa non será unha lingua de prestixio, todo o contrario, non estará ben visto falala. Desde que ela enviaránse persoas para que rixan e para que manden sobre o día a día dos galegos, de maneira que se a xente non sabe falar castelán, moitas veces non poderán acceder a certos postos de traballo ou non poderán entenderse mesmo coa administración, que xa pouco a pouco vai comezando a formarse. Por tanto, isto facíase como motivo político, claro, non era unha casualidade. A vontade aquí era unificar o que máis tarde acabaría sendo España. E logo, tamén, a partir dese momento de Idade Moderna, tamén temos unha característica propia, non? Se vos fixastes, ata de agora, prácticamente non podíamos falar de artistas. Non sabíamos quen facía ninguna destas obras. Un das excepcións era a do mestre Mateu, que sabemos que fixo o Pórtico da Gloria, e aínda así temos dúbidas de quen era. Mas agora, será a partir deste momento do 16, no que os artistas xa comecen a asinar as súas obras. E os que non as asinan, ao menos, si xa deles conservaremos documentación que nos diga quen as fixo. Por tanto, poderemos dicir nomes. E vedes que van a aparecer agora na pantalla. Sin embargo, e desde unha cousa, e é que a maioría dos nomes van ser nomes de homes.
rara vez vai ser algunha muller. Isto non é exclusivo da arte galega, mas compre lembralo, e compre lembrar que a sociedade na que se fixo toda esta arte era unha sociedade machista, na que as mulleres non tiñan capacidade de facer arte, de expresarse desta maneira. E as que sí o facían, vanse silenciadas. E sabemos moitos exemplos, ahora hoxe non traio ningún, mas sabemos de exemplos que ás veces eran as mulleres as que facían as obras, mas como socialmente ni sequera estaba ben visto, o nome que aparecía era dun homem. Entón, bon, anda que hoxe non imos ver isto, sí que creo que é interesante deixalo claro, porque ao final a arte sempre é un reflexo da realidade, non? E aquí o vemos tamén de maneira moi clara. Ben, entón, avanzamos xa, estamos no século XVI, volvemos outra vez á Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago é tan inmensa que é necesario volver unha e outra vez a él, porque sempre nos marca o camiño a seguir na arte en Galicia. E neste caso, temos a fachada do Tesouro, que antes, se vos fixades, cando había igrexas medievais, víamos que había unha parte máis arriba, unha parte máis abaixo, logo volvía a baixar, volvía a subir. Ben, aquí xa non interesa. Neste momento, no século XVI, que coincide a nivel europeo, por exemplo, pois con Miguel Anxo, con Da Vinci, non? Con estes grandes artistas, aquí o que interesa xa son as cousas máis rectas, limpas, sin tanto xogo de alturas, cosas moito máis como elegantes, de decirlo de alguma maneira. Entón, nesta parte da catedral, o que temos é, pois aí tedes horizontais, moitas liñas horizontais, e un corpo simple, sin moita decoración, moito máis fino, digamos. Que tamén o vemos, por exemplo, neste colexo de Fonseca, tamén en Santiago, pois tamén cunhas liñas moi claras, todo moi distinto ao que víamos antes, non? Sin embargo, pouco a pouco, vais introducindo o gusto barroco en Galicia. Aquí ainda non o vemos tan claramente, pero fixades, isto xa non se parece tanto a esos edificios que acabamos de ver, tan limpos, non? Que casi non tiñen decoración. Aquí hai un gusto por decorar, e prácticamente aquí non hai nada baleiro. Aquí o espazo en branco xa hai que cubrilo, hai que poñerlle sempre algo novo, non? E pouco a pouco vamos vendo como isto se vai introducindo en Galiza e realmente o barroco implantouse de maneira moi seria. Mirad esta fachada desta igrexa. Parece a simple vista tamén moi limpiña, non? Porque vemos os laterais e casi non teñen decoración. Temos esas ventanas, esas xanelas ali, mas non temos nada máis. Que temos no centro? Un enredo de formas que van entrando, van saindo, veñen para diante, veñen para atrás, aparece unha da rotura de outras dúas, en fin, hai un xogo xa moi claro de formas, non? E arriba de todo que temos? Dous cilindros que pretendían facer? Que cando observásemos a igrexa desde arriba, o espectador, nos agora xa non, porque estamos acostumados a velo de outra maneira, mas que o espectador do século XVIII pensaba que estes cilindros, estas rodas, comezasen a rodar ata prácticamente cair ao chan. Era xogar con isto. Na catedral temos, hai unha parte, unha estrutura moi grande, que parece que está suxetada por uns anxos, pero non con forza, parece que suxeitan só co ombro, como se non lles gustase nada, como se isto fose cair en calquera momento. E isto gustaba aos barrocos. E neste caso, ademais, este gusto polos cilindros e por estas formas é moi concreto do barroco de Santiago de Compostela. A pesar de que topamos noutras partes do país, onde máis impacto tivo foi aquí en Santiago. E, por suposto, pues, ahora sí que xa volvemos á catedral, non? Que falábamos antes dele. Aquí isto é un pouco distinto. Aquí non imos ver tanto eses cilindros, esas cousas que parece que van cair ou que non, pero que temos? Temos un corpo tremendo, brutal, moi grande, e con formas, columnas que entran, que saen, que están decoradas por todas partes, en fin, este de alguma maneira o que va vindo, non? Este gusto barroco, non? De formas sobrecargadas e frontóns que se van rompendo, que van abrindo, que van aparecendo cousas novas. Un pode empezar a observar a fachada da catedral abaixo, e o que vai ver abaixo vai ser pois todo moi simple, non? E se vos fixades, mirades só a parte de abaixo.
casi non hai nada, parece que non hai nada, que a cousa está calmada, pero a medida que comeza a subir, van aparecendo máis e máis e máis elementos. E a cousa parece que se está volvendo un pouco louca xa, non? E acaba, e acaban nesas dúas torres, moi de que casi na imaxe non diferenciamos o que hai, de tanta decoración que hai, non? E sobre todo vemos sobre todo unha obra que, claro, na imaxe non se aprecia, pero é moi grande, é impresionante. E, ademais, neste momento, ata estaba decorada cunha pedra que facía que brillase. E cando lle daba o sol, brillaba moito máis, entón deslumbraba, do tamaño, da luz, de todo. E isto é o que lles gustaba, non? Os barrocos, isto que gustaba tamén en Santiago neste momento. Unha obra absolutamente brutal e fascinante. E esta é a parte da catedral, a parte de atrás. Nestes momentos, non só se renova xa o que acabamos de ver, a parte de diante, tamén se renova todo o exterior, todo o que hai ao redor dela. E en concreto tamén é a parte de atrás, que parece que xoga un pouco con nós. Eu antes dicía que o que gustaban era recargar, e isto non é tan recargado. Pero que pasa? Isto se está construindo sobre unha parte que era medieval. Entón, bon, hai que adaptar o que estaba feito antes co gusto novo. Pero fixadevos que ainda neste gusto barroco sempre temos xogos de alturas. Un plano, parece que detrás hai outra cousa, detrás hai outra cousa, e outra cousa, e outra cousa, e por riba outras, en fin. E mirade tamén esas escaleiras, non? Que tamén temos en Santiago. É unha mesma escaleira, pero que comeza en tres partes distintas e que se vai entrelazando unha sobre outra, e non parece que vexamos onde acaba e onde comeza unha. Na actualidade pode parecernos normal, pero estamos no século XVIII. E, ademais, fixadevos que cada chanzo da escaleira non ten parte de axo. Parece que estamos voando sobre ela. E realmente as escaleiras úsanse e están en uso, pero mirade que delicadas, que finas son, que eso, parece simplemente que están voando, parecen de un conto. E así se ven desde abaixo. Cada unha leva unha porta distinta, e se queremos ir a unha porta, temos que comezar por unha parte distinta da escalera. En fin, este xogo, este labirinto que nos invita é o que temos no barroco, que xa digo, foi fundamental en Santiago e en Galiza. E xa, seguimos avanzando no tempo, estamos no século XVIII, e tamén vamos vendo como tamén este barroco se vai relaxando cada vez máis. E pouco a pouco imos voltando, outra vez como antes, a formas máis limpas, máis sinxelas. Claro, por exemplo, aquí temos un San Sebastián con moitísimas flechas clavadas, no? Sin embargo, non vemos sangue. Ben, porque xa estamos perdendo este gusto. Antes, no barroco, o que quererían ver eles sería sangue, porque sería o que para eles é coherente. Que se hai unha flecha, lóxicamente, terá que sangrar. Sin embargo, xa, a partir do século XVIII, vemos que non, que volvemos un pouco a Miguel Anxo, a Miguel e a Da Vinci, non? A aquel gusto de, mesmo neste momento de San Sebastián morrendo, asinado por flechas, non vemos sangue. E vemos prácticamente unha figura escultórica, casi como un modelo, non? E volvemos pouco a pouco tamén agora a ese gusto, que tamén se aprecia na arquitectura. E vemos simplemente, eso está xusto diante, xusto enfrente da Catedral de Santiago. Nesta imaxe vese ben. Mirade, esta catedral, e aquí, fixadevos, por favor, na esquina superior dereita. Temos, aquí na superior dereita, as dúas torres da catedral que acabamos de ver, e xusto enfrente un edificio moi longo, moi horizontal, moi baixiño. Ben, pois este edificio que se ve agora no século XVIII. Está xusto enfrente da catedral e fronte a ese edificio tan alto e tan barroco que é a catedral, temos moito máis elegante, máis baixiño, máis simple, con as formas moi claras. O único gusto, non? O único capricho que se permiten aquí é que o frontón que temos no centro é un triángulo e os dos lados son as semicircunferencias. Isto, bueno, volvendo tamén a un gusto do Renacemento italiano e demais. Entón vemos tamén como a arte vai pouco a pouco indo e volvendo aos mesmos lugares. Primeiro un gusto, despois hai outro, despois volve o seu anterior. Ben, en fin, así pouco a pouco vamos avanzando, non? E así pouco a pouco, pois chegamos a arte contemporánea, o máis dito, a idade contemporánea. Históricamente xa temos
temos a Revolución Francesa, temos uns estados que se parecen máis os estados actuais en Europa, e en Galiza, como en xeral en partes do mundo, o que temos é cada vez unha maior variedade de obras e de artistas. Nosotros nova ainda non tanto, temos bastante variedade, mas ainda non tanto en comparación co que veremos no século XX, que é o que nos vai ocupar. Aquí todo ben, fun demasiado rápido, volvo sobre algunha parte, algo, algunha dúbida? ¿No? Vale. No, por enquanto não. Ok, perfeito. Ok, então vamos seguir. Comezamos a ver a... Perdoa, penso que Vinícius quer falar, não? Ok. Olá, boa tarde. Eu, na última gravura do San Sebastian, eu acho que é no Barroco, você poderia voltar? Sim. Essa do Gregório Ferro, você comentou que não tem sangue, né? Apesar das flechas. Queria perguntar se essa é uma característica específica do Gregório ou se é uma característica do estilo de época mesmo. Essa que tem as flechas, mas não há o sangue, né? O filete de sangue, né? Saindo. Se é uma característica do autor mesmo, ou é uma característica do estilo de época de um modo geral, se todos os quadros eram assim. Eu fiquei bem curioso com essa pintura. Obrigado. Pois é máis ben unha característica do estilo, da época. Mas non é propia solo do século XVIII nin de Galiza. Isto é, en xeral en Europa, pasa isto. Aquí o que se está volvendo e logo, se queredes, no final podemos voltar. Aquí quen marcou a tendencia foi Michelangelo Buonarroti, non? Que comezaba a representar tamén a Xesucristo moitas veces, a pesar de que baixaba da cruz, non tiña sangue tampouco. Claro, aí temos que irnos ao Renacemento italiano, pero é aquí, agora no 18, cando voltamos un pouco aquilo. E non é unha característica de Gregorio Ferro, nin de artistas galegos, nin de Galiza, nin nada. Pasan toda Europa, que é unha volta a eses estilos. Non é sempre así, isto non é unha ciencia. Non é que en todo barroco vexamos moita sangue e agora voltemos a non ver sangue nunca. Simplemente cambia o gusto. E entón non, o sea, un pouco respondendo a pregunta, é unha característica da época. Gregorio Ferro tamén o faría así, mas dentro da época na que estaría. Mas digo, é unha cosa de ni sequera é propia deste momento, é simplemente unha volta ao que había antes, a época do Renacemento. Posso falar? Posso, né? A hora que eu olhei essa imagem e que você estava comentando a respeito do Michelangelo, eu tive essa impressão mesmo, que é a ideia de perspectiva, né, de profundidade, de jogo de sombra e luz. Eu sempre tenho essa impressão assim, de tridimensionalidade desse tipo de pintura. Então, a minha impressão foi mais para esse sentido nessa pintura. Seria isso mesmo? Entendeu? Sí. Tamén, ou seja, tamén ese sentido da perspectiva tamén envolve, por exemplo, no barroco moitas veces, e isto, por exemplo, así un artista moi coñecido que sería Caravaggio, por exemplo, colocaba pinturas casi nun fondo negro, moitas veces, non? Enfrontaban o que vemos contra o negro. E aquí volvemos outra vez a esta perspectiva que se parece outra vez a italiana, cunha paisaxe así ao fondo que non sabemos ben que é, un lugar algo descoñecido, sí. O sea, sí, isto tamén, igual que outro, é unha volta tamén a este renacemento, sí. Emanuel, penso que Lívia quer perguntar-te uma coisa também. Ok. Sim, quero perguntar. A última foto que o Manuel tinha apresentado já era uma ilustração, uma pintura antiga do pórtico da catedral. Ele retornou para o pórtico
E lá, Qual dessa? um pouco mais adiante. Foi a última fotografia que você mostrou, onde você ia começar a falar Ok. Sim. Um momento. Eu vi a fotografia do pórtico e quando eu vi essa. Eu, na verdade, eu sou aluna de História da Arte, eu sou ouvinte aqui. E a gente tem falado muito nas aulas de História da Arte sobre discussão de policromia e esculturas que não são só sobre as gregas, as romanas antigas. E eu estou vendo que eu tinha ficado na dúvida quando eu vi a fotografia do pórtico e agora eu estou vendo essa foto aí. E aí eram pintadas essas esculturas, elas ainda têm cor. Ou eu estou imaginando coisas, elas eram coloridas mesmo, né? Sí, esa pregunta é moi boa, porque aquí esta é unha historia moi larga. As esculturas do pórtico da Gloria estaban pintadas, originalmente estaban pintadas. E, de feito, non só se pintou no momento en que foron feitas, foron repintadas máis adiante, varias veces. Que pasou? Que en determinado momento, non sei dicir agora exactamente a data, mas en determinado momento, disculpas que non sei dicir a data, pero nestes anos, nesta época, o Museo Victoria and Albert de Londres chegou a Santiago porque eles teñen unha exposición sobre grandes obras, teñen unhas salas dedicadas a grandes obras, grandes, quero dicir, en dimensións da arte de Europa. E unha delas, claro, é o Pórtico da Gloria. Entón, que fixeron? Colleron uns moldes que pegaron directamente a pedra do pórtico. O sea, pegaron un molde a pedra do pórtico para que ese molde adapte a forma que ten o Pórtico da Gloria. Para eles, despois, levando esas molduras, eles así poderían hacer un Pórtico da Gloria novo en Londres, como está de feito. Agora mesmo é posible visitar unha copia do Pórtico da Gloria en Londres, no Victoria and Albert. Pero que dixeron? E é algo moi típico que pasa sempre cos museos ingleses, que non respetaron a obra original. E cando ese molde se pegou ao pórtico e o retiraron, ben retiraron a pintura que tiña. Entón, o pórtico, durante moitos anos a catedral non tivo portas, estaba aberta. E entón no pórtico entraba auga, entraba aire e entraba de todo. Entón, o pórtico foi perdendo a súa policromía. E a pouca que lle quedaba foi retirada polos técnicos do Museo de Londres que a levaron nese molde. Agora, na actualidade, hai moi poucos anos, recuperouse algunha da pintura, a parte da pintura, que como había moito pó, pois limpouse ese pó e agora podemos volver a ver algo da pintura original. Mas aquí, neste caso, nesta obra de Villamil, hai unha mestura das dúas cousas. E isto, se non me preguntas, sigo e enlazo xa co que iba a comentar. Villamil é un pintor romántico. E aquí avanzamos, temos xa outro gusto, outra época, outro estilo. Os románticos idealizaban moitos deses edificios. E concreta Villamil, que é quizáis o gran pintor ou un dos grandes pintores románticos do romantismo de Galiza, el era un amante dos edificios das igrexas, dos castelos, das ruínas, e el asústase, non? El queda moi impactado ao ver o Pórtico da Gloria, polo tamaño que tiña, pola forza das imaxes, por todo aquilo que comentábamos antes. E como todos os pintores románticos, el non retrata só a realidade que ve, tamén produce algo da súa imaginación, algo do seu propio gusto. Entón, antes dicíamos que o pórtico era moi grande, pero non era tan grande como parece nesta imaxe. Antes víamos que era, repito, moi grande, mas aquí, abaixo temos moita xente, e esa xente é moi pequeniña. O pórtico é grande, mas non é tan grande. Mas para Villamil, sí. Villamil fai
dunha obra que xa grande, el faina gigantesca, faina inmensa. E tamén Pórtico tiña pintura, que conservaba a pintura, el crea pintura nova e engade pinturas que quizáis non tiñan que estar aí necesariamente. Mas que pretende el? El pretende que era unha atmósfera, algo que impacte de maneira moito máis forte no espectador, non? Bon, é outro tipo de visión e é un tipo, este grupo que xa estamos agora inseridas no 19. E Villamil, claro, ele era un grandísimo coñecedor do que se facía en Europa. El coñecía os cuadros de Constable, de Turner e de moitísimos outros pintores da época. E el sobre todo se dedicaba a paisaxes que impactasen un pouco máis, como estas imaxes nevadas, te digo, edificios en ruínas, como castelos e demais. Entón, aquí temos o inverno, mas pola contra temos tamén o verán. E que é o que coloca ese verán? Pois unha especie de templo griego en ruinoso. Isto que lle gustaba a Gil, non? Esta mestura entre o campesinado que temos por aí, que se ve un home con ovellas, e ao lado un templo grego en ruínas. Este era o gusto do momento, e isto que representa a Villamil, que viaxa por toda Europa, ou por parte de Europa, pintando. E vamos avanzando tamén, xa a finais do século XIX, e aquí o que temos é en Galiza tamén un gusto polo popular, polas escenas tradicionais, non? Como no momento. Temos unha escena moi simple. Temos un xastre que está facendo un traxe para un meniño da aldea. E este é o gusto que había neste momento, non? Esta volta a escenas tradicionais. Que tamén coincide con simplemente paisaxes. Neste momento, os pintores teñen máis facilidade para viaxar. E igual que Villamil, tamén Murguía viaxaba máis. Murguía, que se lle sona alguén, era fillo, Ovidio Murguía, era fillo de Manuel Murguía e de Rosalía de Castro, da grande poeta galega. Por certo, que Rosalía de Castro, aproveito tamén para dicilo, claro, igual que Villamil queda impactado co Pórtico da Gloria, tamén Rosalía quedaría. E Rosalía, de feito, escribiría un poema chamado Na Catedral, non? Na Catedral de Santiago, no que fala do tamaño que tiña isto e do susto que lle provoca a ver estas figuras que dicía ela que pareciban a piques de comezar a falar. Non? Ben, pois o fillo de Rosalía era pintor e pintaba paisaxes como esta. E xa volvemos, e agora xa vamos a entrar ben no século XX e no século XXI, que son realmente os que nos interesan. Ahora vou ir moito despacio e vamos ir pouco a pouco. Vou simplemente poñer unha parte, vou poñer un pouquiño teórico, mas espero que non se xa moito, e eu creo que vai dar para entender. Vamos dividir o século en trociños e vamos ver cales son os principais acontecementos históricos que tiveron lugar en Galiza, ou no Estado español, en Europa ou no mundo, e que afectaron moi claramente a arte. O primeiro, que é fundamental, é este: a Guerra Civil e a ditadura fascista. No Estado español iniciouse en 1936 unha guerra civil na que gañou o bando fascista, apoiado, pois, entre outras accións, pois, por exemplo, pola Alemanha nazi. Gañou o fascismo en España e durante estes anos, prácticamente 40 anos, hubo en España, no Estado español, unha dictadura de má direita que fechou culturalmente España, que non permitiu que chegasen is novas de fora e que perseguiu todo aquilo que tivese que ver coa identidade galega, ou mellor dito, coa identidade que fose só española e co pensamento progresista de esquerdas. Isto fixo que prácticamente todos os artistas galegos ven por ser de esquerdas ou ven por ser galeguistas, ou ben polas dúas, por ser galeguistas e de esquerdas, como un arte deles, ou non puideron crear, ou tiveron que adaptarse ao gusto do momento, ás necesidades do momento, ou tiveron que exiliarse e tiveron que vivir fora
do Estado español e a maior parte deles en Argentina, casi todos, sí, Argentina, Uruguai, México e demais. Claro, supón unha ruptura tremenda, porque temos o século XX cortado pola metade por esta ditadura. E logo vamos falar dela. E ademais coincide, entre comiñas, claro, non coincide, mas que xusto antes da Guerra Civil temos un momento que é absolutamente histórico para a cultura galega. Coincide ademais que antes da Guerra Civil había unha república moito máis aberta culturalmente. E a partir dos anos 10, de 1910 sobre todo, o que temos é un resurgimento tremendo da cultura e letras, que afectou, por suposto, a arte en todos os niveis. Había unha vontade de estudar a historia, de estudar a nosa propia lingua, de recuperar a lingua, que, como dixen antes, estaba perseguida casi, ou en cada vez máis, excepto por grandes voces, non? Como Rosalía e outros, que lle deron vida e que recuperaron. Este era o momento, esas son excepcións prácticamente, e este era o momento xa no século XX, na cultura, pasa a ter unha forza máis grande. E no que o galego xa non queda só nunha lingua que fala algunha pouca xente ou xente aldeas ou xente que non vive nas cidades, non. Aquí o galego pasa a ser algo realmente importante e algo que tens que afectar a todos os ámbitos da sociedade, non? Isto vémolo a partir dos anos 10, sobre todo. Comezanse a crear institucións como as Irmandades da Fala, os Seminarios de Estudos Galegos, créase o Partido Galeguista, que defendería os de Galiza. Temos unha xeración que sería a xeración nós, de intelectuais, de historiadores, de artistas, de políticos, de pensadores de todos tipos, de científicos, en fin, é un momento absolutamente fundamental. E, por outra banda, despois tamén da ditadura franquista, temos un novo despertar cultural. Volve a haber unha democracia en España, moitas das persoas exiliadas poden voltar, e hai unha apertura cultural máis grande. Entón, ben, temos, como dicía, por unha banda, nestes anos 10, 20 e parte dos 30, esa xeración nos, que decía antes, de pensadores, de intelectuais e demais, que coinciden, ademais, con outros artistas da época, claro, non só temos a xeración nos, tamén hai máis artistas de outras que non pertencen a esa xeración, mas que creaban nestes momentos. Temos o que vimos a chamar o movimento renovador da pintura galega, do que forman parte moitísimos artistas, logo veremos algúns deles, a Maside, a Colmeiro, a Laxeiro, a Seoane. E temos as primeiras vanguardas, que coinciden coas vanguardas europeas. Este é o momento de Picasso, de Dalí, en fin, de Matisse e do dadaísmo, da abstracción, bon, é un gran momento na pintura europea, non? E esta xeración será moi consciente dela. Esa será unha xeración conectada co que se facía en Europa e moi coñecedora disso. E isto é moi importante, claro. E nesta xeración, ademais, como dicía antes, van a estudar a lingua, van a estudar a cultura, van a interesarse polos oficios que había en Galiza, polas ruínas que aínda conservábamos, por cruceiros, non? Por unha especie de cruces que temos que están por país. Van ollar a paisaxe e ao país dunha maneira distinta e dunha maneira crítica, sobre todo. Ademais, tamén coincide que en toda Europa hai unha volta e un interese novo por a Idade Media. E iso tamén vai estar aquí. Vanse comezar a estar a lírica medieval, por exemplo, da que falamos antes, e que estivera prácticamente esquecida todos estes anos. En xeral, mesmo algúns dos intelectuais galegos do XIX pensaban que non se fixera poesía en galego antes na Idade Media, porque non se coñecía casi. E neses momentos non só se vai coñecer, sino que se vai estudar e moi polo miúdo, non? A fondo. E isto vai influir tamén a arte que se faga nestes modos. Como dicía, coincide coas vanguardas e coincide, ademais, e agora destacaremos unha figura que é Castelao, que seguro que coñecedes, que vai ser absolutamente fundamental. E logo vamos a falar del. Despois deste primeiro momento, temos, como dicía,
civil e o da ditadura, que se caracteriza por isto. Pois, primeiro, o que temos durante a guerra e os primeiros anos da ditadura é que moitos artistas eran asasinados simplemente por defender a identidade galega ou por ser de esquerdas. Outros van ter que marchar, como Castelao ou Seoane. Por tanto, queda tamén a súa creación e o seu traballo aquí no país. Outros van ficar, máis porque ainda eran novos ou non podían pagar un barco ata a América, máis van ter que adaptarse ao que pase dentro do Estado español. Entón, todas as ideas innovadoras que houbera nos anos 20 van quedar aí, quedan cortadas. Con todo, os exiliados, emigrados, van ser fundamentais, xa que desde o estranxeiro, especialmente Argentina e Cuba, van manter a cultura e a creación artística. Então, a través de cartas, da creación de revistas, de sociedades e asociacións, algúns de sitio individual, outros non, van manter viva a cultura. E xa nos anos 60 e 70, que a dictadura vai comezar a abrirse un pouco, estes exiliados van ser moi importantes, porque eles van traer moitas das ideas que despois van ser importantes, e logo van voltar, claro. E ademais coincide tamén este momento, estes últimos anos da ditadura, con que se abren galerías, hai un mercado de arte máis grande, entón, tamén moitos artistas que ata agora só facían arte para as elites franquistas, cada vez van poder crear xa para outro tipo de persoas non vinculadas ao franquismo e cun gusto un pouco máis a ver, de maneira que tamén a arte vai comezar a cambiar, non? Vai comezar a ser un pouco máis, internacionalizarse e demais. Temos esa terceira etapa, que sería ese redescubrimento de artistas previos que quedaran esquecidos por culpa da ditadura, e vai marcar, isto vai ser fundamental, a exposición Atlántica, que é la que logo falaremos dela, e onde se van xuntar moitos artistas, en fin, logo falamos desto. E non sabía se marcar ou non esta cuarta etapa, que sería onde estamos agora mesmo, porque, claro, sempre é difícil facer historia do presente, non? Mas un pouco que temos na actualidade que xa, como de outros territorios, xa hai moitas correntes ao mesmo tempo, a arte xa é moi internacional, ás veces si vemos un pronta máis galega, ás veces non, eso xa é un pouco máis complicado de analizar agora mesmo. Entón, non sei se hai algunha dúbida ata aquí. Bueno, hai algunhas persoas que queren preguntar cousas, pero como xa vamos avanzados no tempo, non sei se queres ir comentando e despois abrimos para as preguntas. Que che parece? Perfecto. Pois vou ir rápido, vale? Porque xa vexo que xa levamos unha hora, entón vou ir un poquinho máis rápido. A pesar de que marco estas 4 etapas, agora vou falar de artistas sin entrar nas etapas, vale? Vou falar, e como, claro, moitos artistas viviron 50 anos, vou ir un pouco adiante e atrás no tempo, vale? Espero que eso non produza un lío. Temos a principios do 20 escenas como esta, escenas folclóricas, despreocupadas, nas que se representaba unha realidade que non era tan real, porque realmente a realidade galega non era só bodas, non? Ou só foliadas, só festas, que isto era o que se facía hasta ese momento. Aquí non hai crítica. Onde vai comezar realmente a crítica e unha representación realmente realista e naturalista do que se facía? Pois grazas a este home, que é Castelao, que supoño que coñecedes, que é absolutamente revolucionario e é, sin nin a máis mínima dúbida, a figura máis importante, eu diría que da historia da cultura de Galiza, mas, desde logo, é a máis importante da arte de Galiza, sin a máis mínima dúbida. Castelao vai dicir que non valía só con representar folías e festas. Galiza non era iso. Galiza non era só unha festa continuamente. Aquí había pobreza e había moita corrupción, moitísima corrupción. E iso tamén era Galiza e había que representalo e había que criticalo. Castelao vai ser dos que vai impulsar revistas, vai impulsar moitísimos estudos, institucións, en fin, absolutamente fundamental. Mas non só a nivel teórico ou a nivel político, é que era un grandísimo artista. E un artista, ademais, que coñecía moi ben o que se facía en Europa. Por iso digo que é absolutamente fundamental. Nos primeiros anos, as obras de Castelao son algo tristes, digamos, non?
mas non parecen aínda moi críticas. Parecen máis ben, a simple vista, podría ser unha nena tradicional, dunha labrega con un neno, pero nas súas miradas xa non vemos esa felicidade que tiñamos antes das foliadas e das bodas. Xa hai unha que máis grande. E isto vai continuar. Castelao presenta en 1918 o álbum Nós, que fixádevos, estas imaxes iban acompañadas de textos. Fixádevos os textos que había aquí. Dinlle un neno a outro. O que sinto eu é que algún que maltratou a miña nai morra denante eu chegue a home. O que lle está dicindo é que se o neno chega a home, vai a matar ou a pelexarse como mínimo co home que maltratou a súa nai. Castelao está poñendo sobre a mesa un tema tan grave como o maltrato e como a violencia machista. Aquí, tamén no mesmo álbum, en Galiza non se pide nada, emígrase. Fálase, sí, da realidade galega, de que é ser galego, que moitas veces facían, e ainda agora se di que galegos non pedimos casi nada. Claro, por que non pedimos? Porque directamente marchamos. E isto era o que Castelao tamén quería representar. Mas non paraba. Todas as obras deste álbum son así. Aquí criticando, por exemplo, por que xa non se fala galego. Fixade, isto podíamos dicilo actualmente aínda. É moi actual realmente. Unha nena, vemos ademais moi ben vestida, a un señor que probablemente estea cego, que a está palpando, que non ve, que non viste ben, está dicindo, por que non habla castellano, señor Pedro? Porque o castelán, o galego era dos tontos, e o castelán era da xente importante, da xente culta. Entón, un neno extrañaríase, que como a xente non fala castelán, si é o que hai que falar, non? Supostamente. E aquí, un labrego, dicen os rapaces, que a terra non é nosa. Sin embargo, como é a terra na que ele traballa. Pero por que non era súa? Porque a terra na que a xente traballaba pertencía a outra persoa que lles daba as súas migallas, que lles daba o mínimo para que eles seguisen traballando. Isto é o que había na Galiza neses momentos. Hai unha anécdota que di que na Coruña, cando Castelao presentou esas estampas, unha señora díxolle que tendo Galiza unhas paisaxes tan bonitas e unhas festas tan lindas, porque ele representaba todo isto, non? E que Castelao lle dicía, non lle teño vocación de estupefaciente. Non sei se isto era verdade ou non, mas é bastante significativo. Ben, tamén Castelao fixo a outra revista Nós, na que introduce elementos tamén de pórticos medievais. Nesta revista escribirán e publicarán diferentes intelectuais. Teño que ir avanzando xa un poquinho máis rápido. No 1945, Xilio pintará este cuadro que sería a derradeira lección do mestre. Visto así, cal é a lección do mestre? A lección do mestre é que ser de esquerdas ou seguista implica ser asesinado. Esta é a lección. Este é o último que lles ensina o mestre a estes nenos. Que se expresan a súa idea, van morrer. Porque isto era o que pasaba neste momento en España. Mas, ademais, isto era un homenaxe a un grandísimo amigo de Castelao, Alexandre Bóveda, que morreu efectivamente asesinado despois da Guerra Civil simplemente por isto, por expresar as súas ideas e por defender a identidade de Galiza. Na mesma época que Castelao, pero xa moi distinto, é Antonio Palacios, un arquitecto que vivía en Madrid e que non estaba moi conectado con todo este pensamento galeguista de Castelao. Palacios fixo en Madrid o que agora mesmo é a Cámara Municipal, onde recupera partes ou ideas tamén do barroco e da Idade Media. Fixadevos que este xogo de liñas e de alturas é moi semellante ao que víamos na catedral. Sin embargo, noutro momento, poucos anos despois, fai isto que está en Vigo, fai un edificio moi simple, con formas moito máis clásicas, e despois, poucos anos máis tarde, fai este templo, que é unha copia prácticamente dun templo medieval. Isto parece unha igrexa de media. Entón, que temos aquí xa? Un arquitecto que, a pesar de que non seguía esas ideas galeguistas e políticas, sí que tiña clara a súa identidade e sí que de alguma maneira voltaba a este pasado, mas dun xeito moi ecléctico, non moi variado. Tamén, poucas semellanzas, temos esta escultora, Sorei, que crea esta escultura, que é tremenda. Chama a santa, pero non é unha santa, é unha muller labrega que traballa o campo. E está desnuda. Está desnuda por qué? Está desnuda copiando as Venus, deusas gregas, que sempre tiñan un corpo perfecto,
que eran seres casi divinizados. Ben, esta muller non está divinizada, porque esta muller ven de traballar o campo e de traballar día e noite. E ata podemos ler un subtexto. E a que mellor esta muller, nesta época, traballaba o campo e cuidaba dos fillos, quizáis porque o marido non, porque era o que pasaba nestes momentos. Entón, esta muller non pode ter un corpo perfecto, porque só traballaba o campo. Entón, aquí, a Sorei está facendo unha crítica moi dura á realidade. Está expresando a realidade do momento, mas de xeito ata grotesco, incluso, moi tosco. Isto dice que, ademais, espantou ao que naquele momento era o rei de España, Alfonso XIII, e a súa muller, que quedaron asqueados, non lles gustou nada ver isto, ver unha muller desnuda con ese corpo, e unha muller labrega, así. A Sorei tamén fai aquí en Santiago unha obra máis apropiada, máis religiosa, non? Na que, sin embargo, a pesar de ser algo religioso, mestura cuestións do expresionismo alemán, cosas primitivistas, como esa forma que ten pedra, algo tamén, un pouco de románico, un pouco de media, en fin. Tamén destes anos, temos a Carlos Maside, que ficou en Galiza, non puido emigrar, non emigrou. Tivo que quedar aquí, mas cun perfil moi baixo, non podía expresar as súas ideas. Pero a que se dedicaba sobre todo? Que facía Maside, sobre todo? Representacións de mulleres traballando, principalmente. Neste caso, por exemplo, lavandeiras, non deteño moito máis. Chegaron tamén, claro, pouco a pouco chegaban estas ideas novas, nos anos 30 tamén chegaban a arquitectura. E esa arquitectura moderna, que se desenvolvera tamén en Estados Unidos e en Europa, tamén chega a Galiza. E isto é increíble, non? É como unha nave espacial, é simplemente un mercado de abastos, unha praza na que se vende peixe, carne e verduras, non? Mas xa con un gusto moito máis moderno, non? Neses anos 30. Tamén deste momento já van aparecendo pouco a pouco mulleres. Antes dicíamos que casi non había artistas mulleres, e agora pouco a pouco se van aparecendo. E ademais cunha mirada moi dura da realidade, non? Como este retrato de María Corredoira, onde vemos xa unha ollada máis feminista, poderíamos dicir mesmo, ao retrato dunha muller, que xa non é tan alegre como era antes, xa non é de festa, xa non é desa felicidade. Outra muller tamén absolutamente fundamental é Maruxa Mallo. Maruxa Mallo, a diferenza tamén desas artistas, tampouco vivía en Galiza. Ela vivía en Madrid, casi sempre. Vivía en Madrid e ali era amiga de Dalí, de Buñuel, de grandísimos artistas, e chegou a codearse con os máis grandes artistas da época como Andy Warhol. Entón, ela non estaba conectada coas ideas galeguistas de Castelao, pero ela era republicana e ela era de esquerdas. Tanto tamén, igual que os nacionalistas e galeguistas, ela tamén tivo que emigrarse. E exiliouse, exiliarse, e exiliouse en Sudamérica. Na época da que ainda vivían en España, ten este cuadro que é dun gusto moi madrileño, con figuras que falan moito das ferias en Madrid, de personaxes de Madrid e demais, pero todo así decorado cun gusto moi extraño, moi surrealista, non? Que era o que ela facía. Crear unha festa a través de personaxes que non sabemos que nos provocan, porque son moi raros en moitos casos, non os entendemos, non? E tamén, xa de súa etapa no exilio, temos este retrato feminino dunha época na que ela se dedicaba a facer retratos cun punto de vista moito máis contemporáneo. Son retratos que ela diría que eran dun novo mundo. Retratos xa de mulleres serias, conscientes de si mesmas, da forza que tiñan, e que neso visualmente ainda conserva moito da mirada das vanguardas, non? Unha parte un pouco xeométrica e demais. Na mesma época temos a Julia Minguillón, pero que a diferenza de Mallo e dos que emigraron, ela sí que aquí, e o que facía era retratos máis de casa, porque este era un pouco o gusto da época, non? De mulleres que estaban en casa, este era o que fomentaba o franquismo, non? E ela sí que se adapta de alguma maneira a este gusto, non? E neste momento, en 1946, retrátase a si mesma simplemente co seu. A pesar de todo, a pesar de que parece algo aburrido ou clásico, hai que ter en conta que non deixa de ser unha muller pintora, e isto é moito xa para este entero, sobre todo para o franquismo. Seguimos avanzando e temos a Laxeiro,
que tamén era un pintor que, a pesar de que militaba en política e estivera no paralelismo de Castelao, sí que ficou en Galicia durante a ditadura. Parece ser bastante laxeiro a Sorey, que dicíamos antes, que a Sorey mesturaba a un estilo expresionista con cuestións primitivas, con algo que nos parecía un pouco tosco, un pouco duro. E isto que facía na súa pintura tamén, que é moi simbola, son moi sobrecargada. Aquí, non sei se vos recorda, pero ele o que está intentando imitar son pórticos románicos, como Pórticos da Gloria, por exemplo, con seres extraños, fantásticos, algo como moi que viñese do mundo dos soños, non? Avanzamos, temos a Concha Vázquez, por exemplo, que tamén quedou en España e que, sobre todo, ela explorou, máis que ninguén, o retrato feminino. Pasoume algo moi curioso, e é que eu non quería traervos esta obra de Concha Vázquez, eu quería traer outra, pero é moi difícil encontrar obras dese artista en internet. E isto fala tamén moito, pois de como é a historia da arte ahora mesmo. E é que é moi fácil atopar obras de artistas homes, pero é moi difícil en internet atopar obras de artistas mulleres. Neste caso non quería traer esta, mas é poucas que atopei en boa calidade. Avanzamos e agora chegamos xa a unha figura para min absolutamente fundamental. Non chego ni a este lado, pero casi. E é Luis Seoane. Luis Seoane era moi xoven, a principios coñeceu Castelao, pero era moi xoven aínda, mas ele tivo que exiliarse. Seoane movíase entre os círculos comunistas por un lado e galeguistas por outro. Claramente tiña que exiliarse porque non podía sair ben se se quedase aquí. Mas é fundamental. El non renovou a arte de Galiza, sino que, ademais, axudou a fundar institucións fundamentais. Ahora veremos. E, ademais, creou unha arte propia, con un estilo moi marcado, moi definido. De momentos como este, dos anos 50, temos esta obra que é unha muller levando unha cesta. Tamén, isto lembranos moito a Picasso, as vanguardas e o cubismo, non? Mas o que a simple vista é unha muller cunha cesta, para Seoane algo máis, porque Seoane entendía que Galiza era como unha muller. Esta é unha visión ahora mesmo un pouco xa desfasada, pero nese momento non tanto. E entón, o que realmente que temos é tamén a Galiza levando unha cesta, a Galiza cargando un peso. E ele sempre vai entender iso, Galiza como unha matria, non como unha gran nai que traballa e que chora e que sofre tamén por fillos que son os galegos e que estaban sobre todo neste momento e tamén na actualidade, no 2020, repartidos por todo o mundo porque tiñan que emigrar. Temos cuadros moi claramente xa políticos e sociais, non criticando a emigración. E temos imaxes como esta, que é un grabado, e el fixo unha serie de grabados de personaxes medievais, neste caso xograres, pero fixo moitas máis, e fixo moitas ilustración de libros. Porque se algo destacou na obra de Seoane era un importantísimo estudio polo pasado e pola Idade Media. Vou avanzando moi rápido, se é demasiado, avisade e tento ir un pouco máis lento. Da un pouco na mesma época que Seoane, temos a Díaz Pardo, que ademais era un gran amigo del. Díaz Pardo é outra das figuras tamén. Xa sei que digo isto moito, pero que hai moitas figuras que son moi importantes e se algo podemos dicir da arte en Galiza no século XX é que non parou, e que a creación, a pesar de todo, foi sempre tremenda, sempre se creou moitísima arte. En Galiza, nese sentido, é un país moi creativo artísticamente, e tanto a nivel pictórico como poético, a cantidade de obras que hai de artistas é tremenda, realmente. E neste sentido temos a Díaz Pardo, que era non só un artista, sino tamén un tremendo intelectual, e que Díaz Pardo era fillo de Díaz Baliño. Díaz Baliño, hoxe non falamos del, mas tamén unha figura moi importante, que foi asesinada durante a Guerra Civil. Díaz Pardo colaborou co seu pai desde pequeno. El prácticamente non estudou e axudou desde pequeno a facer cartaces. Nos anos 30, durante a República Española, Castelao e outros intelectuais intentaron aprobar un estatuto de autonomía que definise unha serie de dereitos propios para Galiza, dentro do Estado español. Houve unha campaña moi forte para que a xente votase sí a ese estatuto. Pasa que comezou a guerra e logo chegou a dictadura e aquilo quedou en nada. Pero nesa campaña do estatuto
Castelao, Valiño, o pai de Díaz Pardo, fixeron moitos cartazes para votar, para incitar ao voto. E Díaz Pardo non só fixo isto, sino que ademais atreveuse, supoño que vos sona, ese edificio que vimos antes, atreveuse a pintar nas rúas de Santiago unha estrela vermella e a pedir o voto para o estatuto. Non? Accións políticas como esta que fixo desde moi pequeno, con 16 anos, e que seguiu facendo ao longo de toda a súa vida. O que pasa é que, claro, en certo momento, debido ao franquismo, el que quedou en Galiza adaptarse ao gusto da época e durante moitos momentos pintaba retratos, mulleres e miradas dese tipo. Sin embargo, a pesar de que non vemos aquí unha mirada crítica, sí existe. Porque nesta xente sorprendida sí podemos ver nestes ollares ver o susto, digamos, e a estupefacción tamén do momento e eses ollos que nos pode dar precisamente a Díaz Pardo, comprobando que o seu pai fora asesinado pois cando el tiña mellor 18, 19 anos. Non? E hai un trasfondo político disto, a pesar de que non o pareza, porque evidentemente a realidade non o permitía. Temos obras como esta. Manuel, perdón, pero falta moito. Un pouco. É que xa estamos chegando ás 2 da tarde e logo despois temos outra clase aberta cos alunos. Entón non sei que hai que votar. Se queres... Sí. Bueno, se queres continuar escoitando mal, porque xa reivindicaron que te faga un curso sobre historia da arte para nós. Ok. Só 2 minutos, non? Seguimos e facemos, por exemplo, unha rodada moi rápida de preguntas e pechamos, porque infelizmente non dá para máis, porque temos logo o outro evento. Ok, só fago en 5 minutos conto que me queda, vale? Vale, perfecto. Perdón. Nada, perdón. Nada, pois, entón, Díaz Pardo creou unha fábrica con xeoanes, argadelos, que recuperaron parte da cerámica do país e fixeron moitísimos estudos sobre cerámica e demais. Temos tamén a Granel, que era un pintor surrealista, que tamén tivo que emigrar. Tamén, desta época, temos a Lugris, que tamén era un pintor que pintaba sobre todo soños e viaxes, non? Tamén durante o franquismo. Chegamos aos anos 80, coa exposición Atlántica, que decía antes, e aquí, xa nos anos 70 e 80, cambia por completo a arte. Aquí xa hai unha democracia e hai unha inspiración de cómics, do que se facía xa non só en Europa, tamén en Sudamérica, en Estados Unidos, mesmo en Asia, un coñecemento moi sobre a realidade, formas que tiñen que ver pois con cuestións africanas, arte máis abstracta, de todo. Pero tamén conservando un ollar que tamén estaba na Idade Media sempre, non como certos castigos como que tiñamos Ibón. En fin, estes menires que nos llevan tamén a arte prehistórica, aquí tamén esas formas que terían que ver con petróglifos, formas máis abstractas xa, en fin. Aparecen tamén neste momento personaxes singulares, como por exemplo Man de Camelle, que inunda unha praia e crea unha casa a través de esculturas, son naturais. Comeza tamén unha defensa moito máis forte do medio ambiente e a relación da arte co medio ambiente. Tamén a arquitectura pasa a ser xa moito máis innovadora. Crean en Galiza, César Portela é un arquitecto fundamental que crea este museo con Aldo Rossi, que era no momento un dos tamén máis importantes do mundo. Tamén, agora, hai escasos anos, traese a Galiza a Einsman, non? Que, bueno, nunha creación moi polémica, pero tamén un dos grandes arquitectos tamén da actualidade. En fin, e xa na actualidade, nos últimos anos, a arte en Galiza, a pesar de que conserva unha mirada propia, en moitos sentidos é moito máis semellante que podemos ver en outros países do mundo, non? Pois, desde grandes películas como estas, non? Ata murais, formas de expresión que son moitísimo máis innovadoras. Vale, e queda aquí, entón, perdón por se me pasei o tempo, moitísimas grazas. Muchas gracias a ti. De verdad, están todos pidiendo que fagas un curso inteiro sobre historia da arte. Querían que rematase este evento, así que muchas gracias a ti. Así que
Vamos continuar, então, com uma rodada de perguntas para os alunos que tinham levantado a mão e eu não pude interromper antes. Eu acho que a Isabela queria falar. Sim, eu queria perguntar, porque na apresentação da Idade Moderna, ele falou muitas vezes sobre a Itália como uma referência, e eu gostaria de saber se é algum país específico que influenciou, de certa forma, a arte galega. Pois, influenciaron moitísimos países. Italia, claro, Italia é quizáis un dos países que máis influenciou a arte de todo o mundo, non só galega, non? De todo o mundo. Nos últimos anos, no século XX, influenciou moitísimo a arte de Alemanha, porque de Alemanha, antes, o período entre as dúas guerras, hubo unha arte moi expresionista e moi dura tamén, que vían a dureza da guerra, que representaban a pobreza tamén, a miseria, as consecuencias das guerras e dos conflitos. Entón, esta arte tamén foi moi importante para Galiza, igual que para moitos outros países. E para todos os que emigraron, sobre todo tamén, por exemplo, México, Venezuela, Argentina, Uruguai, Brasil tamén, influenciaron moitísimos artistas xa en moitos niveis. Hai un artista agora non me sei o nome del, sinto, que, por exemplo, que se viviu durante moitísimos anos no Amazonas e Venezuela, entre Brasil e Venezuela, pintando, por exemplo, tribus e demais, e despois trouxo isto aquí, e aquí tamén representaba aquilo. Entón, claro, a influencia ven de moitísimos sitios. Claro, Italia, moito máis, non? Mas tamén, sobre todo, toda Latinoamérica foi fundamental, totalmente fundamental. Ainda dá tempo para a saideira, para a última pergunta. Alguém gostaria de fazer alguma intervenção? Algum comentário? Rapidamente, só se ele conhece algo sobre Carmen Touça, suponho que sim, não? A Carmen Touça, pintora galega. O marido dela também, creio que é escultor, não sei. Sí, coñezo, non daba tempo a traer, ou seja, sí. Então, dá uma sugerência em nome dos que estão aqui, que fagamos outra vez, não? Outro dia, um curso, que Tayan está muy bien organización, pero quedamos como se pone un caramelo en la boca, quedamos todo con gusto, de queremos más. Muchas gracias, estuvo muy bien. Manuel, não sei se estás pendente do chat, pero há muitíssimos elogios, dando-te as graças, assim que penso que foi muito exitoso, bueno, teve muito êxito esta atividade, assim que muitas graças. E para quem ficou com o gostinho de quero mais, como disse a Andrea, o Manuel tem um perfil no Instagram que se chama Arte do País, @Arte do País. E ele faz diversas postagens super interessantes sobre a arte galega. Recomendo, foi assim que nós nos conhecemos, coincidentemente, curiosamente. Então, recomendo fortemente que vocês sigam para conhecer um pouco mais. E a gente fica pendente para o próximo ano para organizar um curso com um pouco mais de tempo com o Manuel. Já encaminhando para o final, infelizmente, eu queria agradecer novamente, Manuel. Eu acho que superou qualquer expectativa e acho que você foi muito ousado em fazer esse percurso histórico tão grande e contemplar tantas obras, tantos períodos. Eu te agradeço imensamente. A dedicação, a gente viu o quanto os slides tinham muito capricho, muito cuidado, assim como a sua fala, a sua Acho que travou, então vou simplesmente aproveitar este momento para agradecer-te. Eu também estou muito obrigado. Tayane, acho que travou a... Eu voltei ou não? Voltei? Sim. Desculpa.
Eu queria agradecer também a Lucia, porque ela tem gravado as nossas atividades, os nossos eventos, e está aqui quietinha porque está sem microfone hoje. Agradecer a Cláudia Amorim, que é a nossa coordenadora, que faz a gentileza de permitir que a gente faça esse tipo de evento, essas trocas internacionais, que eu acho que é muito importante que os alunos tenham esse tipo de contato com outros investigadores, outros pesquisadores e pessoas também desse centro, né, de estudos galegos. E agradecer também ao Gabriel Kaiser, que está nos ajudando a construir o nosso canal do YouTube, para a gente poder atingir um público maior e não deixar que outras pessoas sejam restringidas de ouvir Manuel, por exemplo, né? Bom, pessoal, é isso. Agradeço aos alunos que participaram, sempre muito interessados, e sem vocês também esse evento não aconteceria. Então, dou por encerrada essa sessão. Voltamos em alguns minutinhos com o próximo evento. Muito obrigado. Obrigado, muchas gracias. Gracias. Hasta la próxima, supongo que ya puedo decir. Gracias. Efectivamente. Gracias.